O 24 de outubro é o Día Internacional das Bibliotecas, así que que mellor ocasión para traervos estes libros. Na Biblioteca Infantil, Nicolás va á biblioteca, un libro que mostra as funcións que cumpren as bibliotecas e detalla que tipos de libros hai ao dispor do público, así como tamén contanos a función do carné bibliotecario, o rexistro do material prestado e o deber de devolvelo nun tempo determinado. Apetéceche pasar pola biblioteca? Na sección xuvenil, a Biblioteca de Pedralcana, de Carlos Taboada. En Pedralcana, de Leira, nunca pasaba nada interesante. A xente non lía, non falaba, non soñaba, non xogaba. Pero chegou Alexandra a traballar na biblioteca e as cousas comenzaron a mudar. Na sección de adultos, la Biblioteca Secreta de Leonardo, de Francesco Ciretti. Milán, 1496. Leonardo da Vinci agarda ilusionado ao seu primeiro encontro co frade Luca Pacioli, alumno de Piero de la Francesca e matemático ilustre. Entre os libros de non ficción, La Biblioteca en llamas, historia de 1 millón de libros quemados y del hombre que encendió la cerilla, de Susan Orleán. O 29 de abril de 1986, a Biblioteca Pública de Los Ángeles amaneceu consumida polo lume. 400.000 libros convertéronse en cinzas e outros 700.000 quedaron irremediablemente danados. Esta é a investigación dunha xornalista que se estendeu máis dunha década. E para os libros da Biblia da Coruna, Vampira de Biblioteca, de Ledicia Costas. Eleonora é unha vampira e dedícase a papar os insectos que queren roer as páxinas dos libros da biblioteca onde vive. Atreveste a continuar? Mais para iso, debes darlle unha mostra de confianza e pasar unha proba.